Damos comezo á sesión extraordinaria do Pleno Municipal de Carballo para o 9 de decembro do ano 2025 cun único punto na hora do día, que é o traspaso da Unidade de Condutas Aditivas do Concello de Carballo á Comunidade Autónoma de Galicia, Sergas. O ditame da Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas do 3 de decembro do ano 2025, a presidenta da sesión dou conta da proposta de 28 de novembro do ano 2025 contido no expediente correspondente, cuya parte expositiva se transcribe. En canto aos antecedentes, dicir que o día 25 de novembro do ano 2025 recibiuse no Concello escrito da FEGAMP no que se expón que de cara a realizar os procedementos por parte do seu Concello remítense os documentos correspondentes para poder realizar os trámites de traspaso da Unidade de Atención a Drogodependentes. Solicita establecer como data máxima para a aprobación do traspaso por parte do Pleno do Concello o 10 do 12 do ano 2025 e posteriormente remitir a FEGAMP o expediente completo. Documentos que deben ser aprobados polo Pleno, que serían os seguintes: o borrador do decreto de integración, o certificado de acordo da Comisión Mixta, o anexo 1 de persoal a traspasar, o anexo 2 de postos de traballo vacantes a traspasar e o anexo 3 bens inmobles onde se desenvolve a actividade, así como o anexo 4 contratos formalizados polos concellos e anexo 5 inmobilizado material e intangible. Xunto ao escrito, a certificación da data 21 de novembro do ano 2025 da Secretaría da Comisión Mixta para o traspaso á Comunidade Autónoma de Galiza das UCAs de titularidade municipal respecto da reunión da Comisión do 9 do 10 do ano 2025 en canto ás propostas de criterios de traspaso de bens inmobles e efectivos de persoal adscritos ás unidades de asistencia de drogodependencias de titularidade municipal. A proposta do Servizo Galego de Saúde con relación aos inmobles que ocupan as UATs e respecto ao Concello de Carballo facer un acordo de cesión dos usos dos locais polo tempo necesario para seguir prestando servizo a favor do Servizo Galego de Saúde. En canto ao persoal, traspasarase ao Servizo Galego de Saúde todo o persoal fixo sanitario adscrito ás unidades asistenciais de drogodependencias. Así mesmo, traspasarse os postos de traballo vacantes nas unidades asistenciais de drogodependencias que estean dotadas orzamentariamente. Fundamentos xurídicos que son coñecidos xa polas partes. Polas partes, non. Polos presentes. A vista dos antecedentes e fundamentos xurídicos citados, sometido asunto a votación, a Comisión Informativa de Facenda Especial de Contas, por unanimidade dos seus membros, 11 ditamina favorablemente a proposta presentada e propón ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, traspasar á Comunidade Autónoma de Galiza os servizos e medios persoais e materiais afectos á atención sanitaria prestada pola Unidade Asistencial de Drogodependencias ou Unidade de Condutas Aditivas, de titularidade do Concello de Carballo, de acordo coa información que se recolle nos anexos 1 a 5 deste acordo. Segundo, aprobar o acordo da Comisión Mixta para o traspaso á Comunidade Autónoma de Galicia de tales unidades do día 9 do 10 do ano 2025 relativas ás propostas de criterios de traspaso de bens inmobles e efectivos de persoal adscritos ás unidades asistenciais de drogodependenciais da titularidade municipal, cuyo texto se reproduce e é coñecido polos grupos presentes. Por lo tanto, damos a voz ao Partido Socialista, se quere decir algo ou non. Bo día. Sí, simplemente nos apoiamos este acordo, alegrámonos de que por fin esta competencia impropia pois este nas mans de quen realmente é competente, visto que non hai ningún problema cos traballadores, a subrogación dos traballadores. Simplemente pois esperamos que ao longo dos próximos anos ou dos próximos tempos pois este tipo de competencias que son tan gravosas para o noso Concello vayan caendo nas mans de quen realmente ten a competencia para elas. Gracias. Polo Partido Popular. Simplemente manifestar que mantemos o sentido do voto pronunciado na comisión a favor e alegrámonos, entendemos que vai a salir por unanimidade, polo tanto, consideramos que é unha boa nova para este Concello, sin dúbida. Gracias. Neste caso, o Concelleiro de Servicios Sociais, quere dicir algo? Bo día a todos e a todas. Pois, grazas polo voto positivo a todos. Xusto chegou a comunicación da FEGAM 31 anos despois de botar a andar a UCA de Carballo ou a UAD anteriormente.
Con este acordo plenario por unanimidade poñemos fin a un camiño que foi difícil de percorrer nunha competencia impropia, como decía Mari Carmen, no que Carballo estivo sempre presente nas negociacións. A directora da propia unidade sempre estuvo loitando polo benestar dos usuarios e das usuarias da UCA e dos traballadores e traballadoras. A UCA é un referente en toda a Costa da Morte e polo vou facer, sobre todo, das persoas que ali traballan. Simplemente agradecer o voto e desearlles a todas elas moita sorte nesta nova andanda. É verdade que hoxe efectivízase o que é o fin do que xa dixemos que entendemos como unha anomalía administrativa. Como ben dicía a portavoz do Partido Socialista, estamos ante unha competencia impropia que foi asumida non só polo Concello de Carballo, son tamén por outros concellos, nun exercicio, creo que de responsabilidade, nunha época na que os temas que se tratan tanto na SUAZ como nas UCAS supoñen un problema moi grave e siguen a supoñer para a nosa sociedade. Eses problemas foron cambiando, foron evolucionando, algúns mantéñense, outros cambian, por lo tanto é imprescindible que estas unidades sigan a funcionar, pero tamén o que é lóxico é que sean integradas nos Sergas, onde debían haber estado desde o primer momento. Por lo tanto, agradecer o traballo realizado por todo o persoal da unidade de Carballo, centrándonos especialmente tamén, facendo unha mención especial á súa directora, a Lourdes, polo traballo increíble que fixo para conseguir esa integración e tamén polo propio traballo desempeñado durante estes anos de servizo. Nada máis, esperar que tamén se entenda que esa integración que neste momento é de persoal debe ser tamén unha integración física, dado que se vai a facer un novo centro de saúde, o lóxico é que nese centro de saúde se contemple a posibilidade de integrar a UCA para conseguir que a integración sea total e normalizar unha situación que, como decimos, levaba 31 anos sen estar normalizada. Moitísimas grazas a todos polo voto favorable. Resolvese, polo tanto, o único punto por unanimidade de todos os grupos presentes. E damos por finalizado xa o pleno da sesión extraordinaria. Dicirvos que tedes encima da mesa o que son o calendario do ano 2026 con fotos da nosa vila e tamén a Sinfonía de Bergantiños, que esperamos que as disfrutedes porque eu creo que amosan moito o que somos e tamén o que queremos ser. Moitísimas grazas.